Pois moi bo día, imos presentar unha iniciativa que imos levar ao pleno deste mes de marzo para saber cal é a planificación que ten o Goberno a respecto das medidas para contribuir a crear zonas de baixas emisións. Explico un pouco en que consiste a iniciativa e as repercusións que pode ter para o conxunto da veciñanza de Santiago de Compostela. Como sabedes, a nova Lei de Cambio Climático indica que os concellos de máis de 50.000 habitantes teñen que ter un plan de mobilidade sustentável, un plan que en Santiago aínda está sen facer, que aínda estamos esperando por el, levamos anos dicindo que ese plan de mobilidade ten que estar, é o que propón o Goberno do Estado, tanto o Goberno do Partido Socialista, propón que o que se faga sexa prohibir a entrada ou a circulación a aqueles vehículos que non teñan distintivos eco, cero ou C, por lo tanto, aqueles que non sexan colectivos híbridos ou coches recentes, para entendérmonos, dependendo das categorías, algúns coches de máis de 15 anos ou de máis de 8 terán problemas para circular por esas zonas que se indiquen das cidades ou cobrar entrada por circular por esas zonas. As dúas cousas son compatibles, poderíase prohibir a entrada e circular, pero ao mesmo tempo, para quen poida entrar, si neste caso cobrar esa entrada. Desde a nosa perspectiva, desde a perspectiva do Bloque Nacionalista Galego, a lei confunde dúas cousas. Unha, que as cidades teñen excesivo tráfico e que hai que reducilo, iso é unha obriga e debería de facerse de maneira inmediata, e outra, se é preciso reducilo desta maneira, fomentando a desigualdade ao final económica, porque isto vai agravar as persoas que teñen uns problemas económicos máis grandes e que non poden facer o cambio de vehículos. Se o que se pode facer é justamente favorecer os lobbies dos automóviles ou das eléctricas, fronte a unha poboación que ten xa dificultades nestes momentos moitas veces para chegar a fin de mes e que non pode cambiar o seu coche, o seu automóvil. A orixe, é sempre ben sabelo, a orixe desta nova regulación, desta nova normativa, está nesas multas da Comisión Europea ao Estado español por contaminación, pero por unha contaminación que fundamentalmente onde se produce son as cidades de Madrid e Barcelona. Ningunha cidade galega está nestes niveis de emisión que fan Madrid e Barcelona, e moito menos unha cidade como Santiago, onde a calidade do aire, polos distintos medidores que hai, é boa. Entón, isto non ten sentido, para nós é unha normativa que non ten sentido que se poña en circulación nas cidades galegas e menos en Santiago. Eu quero lembrar tamén algún dato, en Galiza hai casi 600.000 vehículos con máis de 15 anos. 590.000 vehículos con máis de 15 anos. En Santiago hai 7.365 con máis de 25 anos. E hai, en número de híbridos e eléctricos, 341, por tanto, un 0,5%. Así que o que queremos saber é cales son as previsións do goberno local e non nos valen as previsións a medio prazo, porque, claro, o alcalde di que isto que se lle vai aplicar a Améndoa, eso foi as declaracións que fixo, e, por tanto, que vai ter unha repercusión, unha afectación mínima moi pequena, porque na Améndoa neste momento, aquelas persoas que teñen residencia que poden entrar por algunha cuestión ou os praceiros ou praceiras poderíamos pensar. É certo que esa afectación pequena, era o que lles faltaba á xente da praza, tamén, que agora tivesen que cambiar as súas furgonetas, as súas camionetas, os seus vehículos para poder acceder. Pero o certo, o importante, é que a lei ten previsión de ampliar as restriccións e a peaxe ao conxunto da cidade. Iso é o que ten a previsión da lei. Non é que agora que nos quedemos cunha zona e con esa zona xa cumprimos, porque, claro, o alcalde quere se mover na ambigüidade, un pouco dicindo, non vou dicir o que vou facer despois, agora a Améndoa, como a Améndoa está case prácticamente peonalizada, iso non vai ter repercusión. Pero o problema está en que esta lei o que marca é un camiño, o camiño a seguir é que isto se vai ampliando pouco a pouco e que vayan entrando máis zonas da cidade. Así que este modelo pode acabar por afectar ao conxunto da cidade ou a amplas zonas da cidade e tendo repercusións moi importantes a nivel económico, Para o Bloque Nacionalista Galego este non é o modelo que ten lógica que se implante en Galiza nin en Santiago de Compostela.
O modelo, nos temos un modelo ben claro, que é o modelo da reducción do tráfico nas cidades, é o modelo que leva aplicado o Concello de Pontevedra durante moito tempo, é unha cidade multipremiada e referente a nivel mundial por esa cuestión, unha cidade que conseguiu, ademais, reducir as emisións de gases en máis dun 75% e ser un referente tanto nesas políticas para a saúde como en seguranza viaria, non? E é por iso que imos facer ao Goberno unha serie de preguntas, que paso a indicar. Unha, si ten previsto o Goberno local unha estimación do que vai significar no plano económico para a veciñanza e para as empresas esta adecuación ao disposto nesta legislación, porque implica esas compras de vehículos novos nun momento de crise como actual. E non só, xa digo, o que vai acontecer o ano 2023, para o que isto xa ten que estar implantado, senón nos sucesivos anos, porque insisto que a previsión é cada vez agrandar máis esa zona inicial. Logo, o segundo, se considera o Goberno local que este establecemento de zonas de baixas emisións desta lei de cambio climático se corresponden coa realidade de Santiago de Compostela. Si é a lógica que ese sexa o modelo. Cal é o seu modelo? O modelo do Goberno local coincide co modelo do Goberno do Estado? É o mesmo ou é outro modelo? Ou é ese? Porque daquela terían que intentar avanzar. Parece que, claro, esa posición de agora casi fago como de que fago e, polo tanto, cumpro a lei, pero non digo que é o que vou facer máis para diante, cal é o seu modelo. Se ten previsto o Goberno local manter esa idea inicial de restringir o tráfico na cidade histórica, os vehículos que non dispoñan esa etiqueta correspondente, ou pagar peaxe por circular por ela, e cal é a previsión que fai da aplicación en todas as fases, non a aplicación agora a nivel inmediato, senón que vai facer no futuro. E tamén, xa finalmente, para cando vai estar o plan de mobilidade, cales son os prazos e as perspectivas de que Santiago conte cun plan de mobilidade que é absolutamente fundamental, porque agora ter que adecuar isto, ter que xa por obriga, digamos, legal a nivel de Estado, ter que facelo para o 2023 e Santiago estar sen un plan de mobilidade nestas alturas é algo, desde a nosa perspectiva, inaceptável. Entón, para coñecer que é o que pensa facer o Goberno local e para tamén intentar conseguir que non se fagan políticas de silencio, políticas de non dicimos que é o que vai pasar, e non dicindo que é o que vai pasar despois, non adiantando, imos gañando tempo para ver o que facemos. Si se está de acordo con esta normativa, insisto que o Bloque Nacionalista Galego cree que é contraria por cuestións económicas, contraria tamén por resultados e eficiencia a nivel ambiental, si se está de acordo, hai que aplicala e, por tanto, hai que saber que non é aplicala agora cunha medida pequena, senón que hai que ter continuidade, e se non se está de acordo, habería que propoñer as modificacións necesarias para que isto non se faga así, senón que polo menos entren outras posibilidades, como xa dicimos, o modelo de procura de reducción de tráfico e alternativas ao respecto. E non sei se tedes alguna pregunta. Falar, perdón? Que fixese algo a nivel comarcal para que a xente puidese pasar directamente, poñamos de Brión ao polígono do Tambre, ter esas disposición. E evidentemente que hai unha parte moi importante do tráfico que recibe Santiago de Compostela que ven dos concellos do lado e que todo iso require unha organización moitísimo mellor, que non pode ser que esa xente que veña a traballar aquí todos os días, iso, e que non teña esas facilidades, sobre todo para ir traballar a determinados lugares e que para chegar a algunha hora non teña transporte colectivo. É evidente que hai unha parte que se corresponde con iso, hai outra parte que se corresponde con concienciación e medidas que se poñan en riba da mesa, a parte do transporte colectivo, pero sobre todo hai algo que ten que ver con que deseño de que cidade queremos e que poñemos no centro. Entón, o que non vale é, xa digo, a nós parecenos sempre que o alcalde o que xoga é sempre na ambigüidade, sempre nunha ambigüidade calculada.
sei que teño que facer isto, pero non o quero aplicar, entón de momento que fago é aplicalo onde prácticamente xa está. E non digo que esta medida, se a seguimos así, vai ter continuidade. Entón, non se ten un plan de mobilidade, non hai ninguna planificación, e o único é simplemente cumpro co mínimo. Nos entendemos que isto non é serio para unha cidade como Santiago, que ten que ser referencia, que ten que ser vanguarda, ten, ademais, un tamaño que é ideal e bo para ser unha cidade de referencia para esas políticas máis pensadas nas políticas que poidan andar a pé e fomentar o transporte colectivo, e todo iso é que ten que poñer en riba da mesa Santiago de Compostela. Agora, é evidente que iso sen unha planificación tamén cos concellos do arredor non se vai conseguir. Esa planificación ten que chegar tamén. Sí, coincidimos con iso. En todo caso, xa para rematar, nós o que queremos tamén aproveitar para denunciar é que se fan moitas veces políticas que non teñen nada que ver coa realidade galega, que non ten ningún sentido que unha cidade de menos de 100.000 habitantes, como Santiago de Compostela, ao final teña que rexerse polas mesmas leis, polas mesmas normas que as políticas dictadas para urbes do tamaño de Madrid e de Barcelona. Ese é un elemento fundamental. En todo caso, poderase facer unha lei de cambio climático onde se inste a reducción de tráfico e a reducción de gases e onde se miren distintas posibilidades dependendo do tamaño e das características de cada unha das cidades. Eso terá que estar en riba da mesa e non facer única exclusivamente unha liña de este é o único camiño, non? Entón, podemos discutilo se este plan é bo para Madrid ou para Barcelona. Agora, ten que estar claro que para Santiago de Compostela ou para calquera cidade galega, desde logo esta legislación non ten sentido ninguno. Moi ben, moitas grazas.